emisións, a temperatura aumentaría creo que case 5 e os plans anunciados por 170 países tamén están por enriba dos 2 graus. Ben, eu creo que cando falamos de cambio climático estamos falando de emisións de gases de efecto invernadeiro. Todo o noso sistema económico está en torno a estas emisións. Este é o grande problema que temos. Ainda que poñamos hoxe en día cero as emisións para que nos damos conta, vamos ter cambio climático moi importante. De maneira que eu creo que isto é un problema moi grande e que dificulta os acordos, porque temos que facer un cambio moi forte. Queda moito, papá. Por suposto, Pois quedarán uns 10 minutos, xa case estamos. Teño que darlle un bico a abuela. Logo? É que pincha. Pincha. Sí, ten pelos por aquí e todo por aquí que pinchan. Bueno, muller. E logo quédame todo isto vermello. E logo non vas bicar a boa. Doi un abrazo. Papá, para un segundo. Que pasou? Son cabalos. Por outro lado, hai países que están moi interesados en que se sigan queimando combustibles fósiles, que é o grande problema que temos, non? Pues... De quen son estos cabalos? Pois creo que non teñen dono. Son cabalos selvaxes. Poderíamos levar un connosco. Mellor que vayan libres, non crees? Xa. Elena, escoitas os moinos? Sí. Son ben das hélices, que xiran coa forza do vento. O vento move esas hélices. É que o vento ten moita forza. Como os cabalos. Iso é. O vento é como os cabalos. Vai daqui para alá dando bandazos. Non hai que desafialo. Se enfurecemos, repetirá por levar. Incluso se non tan rápido. Incluso.